Hola, meus, bons dias, como estamos? Estou aqui de novo para practicar un poquinho falando en galego, pero esta vez estou na casa. En lugar de estar na escola onde dou clases, um, normalmente adoito gravar os clips durante a pausa para xantar, para aproveitar do tempo libre para practicar un poquinho falando en galego. Um, pero hoxe teño un día libre e atópome con un rato libre, entón aquí estou para practicar e para contestar ou responder a un comentario que fixo un home na miña canle de YouTube que dixo que non me esforzo para describir o bo que é o galego e que non debo esquecerme de nunca de falar en galego. Pois non entendo moi ben ese comentario porque uh, esforzome moito para mellorar, para practicar todos os días un poquinho falando en galego. E non, non penso deixar de estudar galego por moito tempo. Levo moitos anos cos estudos de castelán. Entón, deféndome ben no castelán. E agora hago moito esforzo para, para aprender galego, para poder falar ben en galego. Fago estos clips son para un xeito para practicar, porque aquí onde vivo non hai galegos, non hai xente con quen podo ter unha conversa. Teño amigos en Galiza, pero con ca diferencia nas horas, ás veces é moi coñazo atopar un oco común para poder falar. Entón, fago este serie de monólogos contestando preguntas que me fan amigos ou a xente que segue o canle. Sé que ás veces son un pouco, non sei, de temas floxas, flojas, non sei como é a palabra en galego. Pois non son moi serias, pero está ben porque cada oportunidade para practicar un poquinho vale para mí. Pois entón, para responder a idea de describir o bo que é o galego. Pois o galego para mí é unha lingua que vale. É unha lingua tan importante que castelán, o francés, o catalán, o italiano, ou todas as linguas que son fías de latín, que galego durante moitos anos sufre de, non sei, de estar afastado, de estar posto nun grupo como non vale, como un grupo non importante. Hai xente que di que galego e catalán son dialectos de castelán, que é unha merda. Son linguas propias con cultura, con historia, que valen igual que todas as linguas. Co galego, como é moi parecido a portugués, pódese falar con todo o mundo que fala portuguesa. E hai como un entendimento mutuo entre portugués e galego, como son irmáns como linguas ou irmanas. Pois creo que é moi importante para a xente na Galiza de seguir falando en galego, porque
senão as xeracións novas, é dicir, os nenos de hoxe en día, se non falan galego, que se non aprendan da cultura, da historia, da lingua, que será unha pérdida da herdanza de toda a xente de antes, todos os avós e bisavós que falaban galego, que durante a dictadura mantiveron a lingua en segredo, que sería, para mí sería unha mágoa enorme perder esa herdanza despois de tanto esforzo que fixo toda esa xente. Entón, non comparto esa historia, son de fora, son de Estados Unidos. E por que debo eu, por que debe importarme a min o galego? Pois, non sei, non podo explicar